O Teatro Principal acolleu unha sesión extraordinaria do Pleno da Corporación. Sobre a mesa varios puntos, entre eles unha modificación de crédito de preto de 3 millóns de euros, dos cales 1.405.000 irán á Cruz Vermella, 900.000 para pequenas obras de accesibilidade na mobilidade das estradas de Santo Andrés de Xeve, Santa María de Xeve, Campañó, Lérez, Alba, Ponte Sampaio e Canicouva, 450.000 para a mellora da eficiencia enerxética das pontes da cidade, a das Correntes, Compostela, Tirantes e a ponte peonil da Illa do Cobo, 197.000 para completar a iluminación LED en Ponte Sampaio e Canicouva, 60.000 para actividades culturais e 20.570 euros pro deseño dunha aplicación informática en materia de turismo. Se financia co superávit do Concello e dentro dos límites que marca o órgano de tesorería, xestión orzamentaria e intervención municipal o avance da liquidación do orzamento do segundo trimestre. En todo caso, decir que isto son unhas obras trascendentais tanto para a parte noreste da cidade, que pode ser o caso de Cruz Vermella, como para as parroquias norte e sur do Concello, e, por lo tanto, agardo o voto favorable de os membros deste pleno. Todos os partidos votaron a favor desta modificación de crédito agás o PP, que se abstivo ao considerar que esta modificación é froito da improvisación cando o Concello conta con 5,7 millóns de euros de superávit. Esta loca carrera que tiene últimamente el BNG de a principios de año solicitar un crédito cuando no se necesita porque tienen superávit, tienen remanente, para meses más tarde amortizar otro crédito hinchando el pecho diciendo qué buen gestor soy, eso es una locura absoluta. Mi duda es la siguiente: ¿son ustedes tan irresponsables con el dinero de los contribuyentes o es que le deben favores a la banca? Porque últimamente no dejan de pedir créditos y amortizarlos poco después. Y últimamente la verdad es que han hecho bastante buenas migas. Outro dos puntos da orde do día foi a conta xeral do 2016 e xerou tamén un amplo debate. Foi aprobado cos votos a favor de Cidadáns e BNG e a abstención de Marea. O PSOE e o PP votaron en contra desta iniciativa e criticaron a xestión económica do actual goberno local.